De griego naceu Milanov, de Lourenço, Luís, xaneiro do Joan. Foi un arquitecto político que traballou a favor do ensino básico. Fixo ben unha das exposicións máis destacadas do país. Escribiu diversas obras e foi presidente da Real Academia Galega. Ben, pois os alumnos e alumnas de sexto de educación primaria iban celebrar o comunicación. Desexamos que o día xa meditar o reloxo hai un tempo de traballo. Esperamos que disfruten polo menos tanto como a
as cordas vocais coa axuda do diafragma, que é un músculo que temos aquí abaixo. A mellor respiración é a diafragmática, para cuidar a voz. De non usar este tipo de respiración, perdemos o aire como un loro. Pois a constitución do noso compañeiro Braga, que estivo traballando coa mestra Rocío a vocalización e a representación e co baile de Lucía, desta canción titulada Fuera de mí. Un forte aplauso. Vienes arrepentida, vienes pidiendo perdón, diciendo que me quieres, siendo tu primer amor. Yo no quiero tu daño porque me he confesado, quiero que te tenía con te he olvidado.
índigo claro, morado sí, e vermello de novo o do agudo. Sabedes cal é a nota máis grave das que tenemos aquí? Muy bien, do largo, porque é un instrumento cando máis grandes, máis graves son, que cando máis pequenos, máis agudos. Tamén usaremos as campanas, que son do mesmo tamaño, pero de cada unha delas está afinado según a nota que corresponde por la cor. E agora, outra vez, pero debemos entoar toda a escala musical. Pero recordade, sin gritar. Imos 1, 2, 3 y do, re, mi, fa, sol, la, si, do. But
Ricardo Veces Valores e a Francisco Fernández del Río. Moitas gracias por asistir a esta gala